Vamos a comezar ca categoría Benxamín Mixto. Esta competición é organizada pola Xunta englobada dentro do programa Xogade de deporte escolar, en donde, bueno, hai varios deportes, tenis de mesa vai por zonas, esta zona de Noia, Santiago, depois é a zona de Coruña, Ferrol. Os mellores clasificados de aquí van a xogar a fase provincial e os mellores da fase provincial irían a xogar ao galego. Isto basicamente é para escolas, rapaces que a mellor non compiten en clubes federados para ter unha competición. Neste evento o Liceo, a súa misión é organizadora, organiza a fase intercomarcal en conxunto con a das Rías, con a Asociación a das Rías, que leva tamén todos os trofeos da Xunta, pero o Liceo o que fai é dar o recinto, as súas instalacións, e máis eu como monitor da sección de tenis de mesa coordino o que é o campeonato. Viñeron de toda a zona, viñeron de coles de Cruceiro, Instituto Virxe do Mar, da Baña, Zas, Mazaricos, Valdodubra, bueno, un poquinho toda a zona de Noia, Santiago, Muros, toda esa zona. A bagaxe foi moi boa, por menos para o Liceo, dous equipos que estaban competindo en cadete e infantil quedaron campións. Despois, bueno, a Baña ten moitos rapaces, sacou moitos trofeos, Dubra Tambre ten un moi bo equipo tamén en rapazas, foi moi repartido para todos os equipos. Todos levaron o seu trofeo e medallas. Ahora de aquí saldrían os 4 primeiros de cada categoría, van a enfrentarse a outra fase, que é a provincial, que se enfrentan aos mellores de Santiago, os mellores de Ferrol, os mellores de Coruña. De aquí saldría os mellores da zona de Noia. Son 4 zonas.